O PP Nollés elixiu o Coliseo Noela para a posta de longo da candidatura, a escasos días do inicio da campaña electoral. Serviu para dar a coñecer a todos os integrantes da lista, moitos dos cales repetirán das anteriores eleccións de 2015. Foi precisamente unha das caras novas da candidatura, a que ocupa o número 3 da lista, Laura Salgado, a encargada de presentar o acto. Tamén interviñeron varios dos actuais edís na corporación, como é o caso de Julio Bustelo, Ángela Neri e Mariola López Cierto, que se encargaron de repasar varias das actuacións realizadas nas distintas áreas de goberno, nas que o PP tivo competencias nestes 3 anos, dende que accedeu á alcaldía tras a moción de censura. E por último, o encargado de pechar o acto foi o propio candidato, que tamén fixo balance destes últimos 3 anos á fronte da alcaldía, destacando diversas obras executadas neste tempo, contrapoñendo os avances realizados coa parálise vivida durante a etapa de desgoberno socialista. Temos os veciños de Noia unha nova oportunidade de, o 26 de maio, renovar esa confianza e posibilitar que ese traballo iniciado ao longo destes 3 anos, pois con 4 anos máis, poida verse claramente ampliado. Aquí facíase referencia, e todos vós tendes unha revista que acredita feitos, que non son palabras, que son feitos, calquera pode comprobar que eso executouse e levouse a cabo durante este mandato, e calquera pode comprobar que son tamén moitos os aspectos e as xestións que se desenvolveron que non caben aquí. E eu convido a que, antes de tomar a decisión de votar, os que estades aquí, supoño que maioritariamente xa estades convencidos, pero é necesario que nos axudedes a trasladarlle ao resto dos veciños de Noia o traballo que aquí hai feito. Pero durante a súa intervención o candidato do PP Nollés tamén falou do futuro, marcándose como retos se revalida a alcaldía, seguir traballando polo saneamento integral da ría, a rehabilitación do edificio da Chaínza ou a remodelación da Praza de Abastos, entre outras.